O grupo de xogadores críticos coa xestión deportiva da directiva da SD Chantada sinalou hoxe que o devandito equipo xestor do clube está a esgotar os prazos acordados para a convocatoria de eleccións. O que vimos a matizar é que realmente o que se acordou ao término desta reunión foi que se convocaran eleccións a 28 de maio. E, de feito, foi a proposta do propio presidente. Preguntounos era o que nós preferíamos ou o que queríamos e nós dixemos que sí, que era o máis acertado e, eles como directiva tamén fixeron, decidiron aceptar esta proposta. A partir de aquí, temos que entender que el quere que, el e a directiva queren que sexan os socios os que decidan cando, se vai ter que, se ten que haber eleccións ou non ese 28 de maio. E, de feito, el nunhas declaracións sale comentando que ese é o que se acordou a final da tempada e o que vai ter lugar a cabo ese 28 de maio que comentamos anteriormente, que, claro, aí é cando entramos en confrontación e dicimos, non, realmente o que se acordou foron eleccións, entonces o que nós opinamos, o que nós vemos dende o noso punto de vista é que se queremos facer a asamblea na que o socio decida, que nos parecenos totalmente correcto, ten que darse antes esa situación, esa asamblea, digamos. De feito, lendo un pouquinho os estatutos dunha sociedade, que ao final as sociedades teñen todos os estamentos de forma moi parecida ou prácticamente idéntica, este sábado sería o último día para convocar esa asamblea e para que haxa, se cumplan os plazos, digamos, para que ese 28 de maio poida haber eleccións. No caso de que a asamblea convocada, digamos, neste hipotético sábado, se fixera, para dentro de 15 días se acordara ou votaran os socios que ten que haber as eleccións. O grupo crítico, formado aproximadamente por unha trintena de persoas do clube que pedira o abandono da actual directiva de cara á vindeira tempada, comprometouse a presentar unha candidatura para dirixir o clube. Nós, comprometémonos a propoñer unha candidatura sempre e cando se respeten esos plazos. O que non podemos facer nós como grupo que decidimos levar a cabo ou tomar esta decisión é irnos a uns plazos nos que non teñamos marxen de organización, nin de planificación, nin de falar con xente que colabore con nós ou incluso xogadores que poideran chegar ou retornar ao equipo. Entón, simplemente por deixar claro esa situación que xa conoce a directiva, unha vez pase ese plazo non nos podemos comprometer a propoñer ninguna candidatura porque creemos que estaríamos xa foras de plazos, a xente teríamos que ir a uns plazos bastante máis próximos á pretemporada do ano que ven, e unhas eleccións que se poderían demorar ata incluso xuño ou preto de xulio, e evidentemente aí encontraste un pouquiño pillado ou incapacitado para falar con xente ou organizar ou este tipo de cousas que se terían que dar para organizar unha directiva. O portavoz deste grupo sinalou que a día de hoxe seguen á espera de que se convoque a asamblea previa á electoral e que xa advertiron á directiva de que estaba a esgotar os prazos antes de manifestarse hoxe neste medio. Cando el salira dicindo as declaracións aquí en Tele20 de que ia convocar esa asamblea para 28 de maio, que ese non fora o acordo inicial, é que se non cambiaba de parecer, que se iba a obligarnos a ir a unha asamblea 28 de maio, evidentemente, nós íbamos seguir ca nosa perspectiva, que é axudar o equipo a conseguir os seus obxectivos, e unha vez chegar ao término da tempada, directamente desvincularnos da Sociedade Deportiva Chantada. Un pouquiño prevendo esta situación, que eles non deran resposta a esas alegacións nosas, este mércores volvín falar con el, comentándolle esta situación, e comentóusenos que se reunirían cando poideran e que falarían cos capitás dos equipos. A día de hoxe todavía non houve reunión nese sentido, entón a nós o que nos queda é esperar, simplemente. A partir de aí, a pelota queda da seu lado e eles terán que tomar unha decisión. Se continúan adiante, que lles vaya ben, se deciden convocar esa asamblea ou as eleccións para 28 de maio, nós faremos o que nos comprometemos, propoñer unha candidatura.